a chuvia coa que hoxe amenceu prácticamente toda Galicia, milleiros de galegos agardan recibir a súa dose da vacina contra o coronavirus. Estamos ante unha nova fin de semana de inmunización masiva. Máis de 15.000 persoas recibirán unha dose do soro nas áreas sanitarias de Santiago, A Coruña e Ourense. Preto de 525.000 galegos teñen xa a pauta completa de vacinación, algo máis do 22% da poboación galega. Que tal? Moi boas tardes. Avanza a vacinación mentre esas cifras da pandemia continúan a baixa en Galicia. Estamos ante unha nova xornada de reducción de casos activos e de hospitalizados. Os enfermos co virus activo non chegan aos 2.900, a cifra máis baixa dende mediados de abril. Pero é que, ademais, este descenso é común a todas as áreas sanitarias galegas. Iso sí, hai un lixeiro incremento dos contaxios diarios que son hoxe 177. A baixada de enfermos nos hospitais vémola sobre todo en planta. Hai 134 ingresados, unhas cifras que non se rexistraban dende finais de agosto. A melloría dos datos permite imaxes como estas, a dos reencontros nas residencias de maiores. As mostras de afecto, os bicos e as apertas vólvense dar entre usuarios e familiares. Era algo moi agardado e a vacinación fixo o posible. Con todo, a desinfección e outras medidas de seguridade seguen vixentes para evitar gromos que boten por terra o conseguido. Agora xa se pode dar un beso, non? Ou un abrazo, por exemplo. E estou moi contenta con eso. Un beso non se lle nega a nadie, non? Precisamente esta mañá facíase un cribado na residencia de Chantada, a única de Galicia cun gromo activo que afecta a 5 usuarios e un traballador. Pero a busca activa de asintomáticos segue noutras moitas localidades, especialmente naquelas cunha maior incidencia acumulada, como é o caso de Lobios, Cuntis e Oleiros. Galicia quere ser un destino seguro e a Xunta busca que os que nos visiten teñan un plus de tranquilidade. En menos de 3 semanas entrará en funcionamento o seguro coronavirus para viaxeiros, unha ferramenta coa que o goberno galego pretende recuperar a confianza de turistas e peregrinos neste Xacobeo. O seguro cubrirá os gastos de atención médica, repatriación ou corentena derivados dunha infección por COVID-19. E a partir do luns poderemos viaxar a Portugal sen causa xustificada. O país autoriza as viaxes non esenciais para pasaxeiros procedentes de países cunha incidencia acumulada inferior aos 500 casos por cada 100.000 habitantes. Os turistas destes lugares non terán que facer corentena ao chegar. O único requisito para entrar será unha PCR negativa realizada 72 horas antes da chegada. Unha vaga de violencia esténdese por dúcias de cidades de Israel e Palestina. É unha guerra aberta entre o brazo armado de Hamas e as forzas armadas de Israel, que xa ten aires de terceira intifada. Nas últimas horas, o exército israelí bombardeou túneis en Gaza e matou por erro a 10 membros dunha familia. Varios puntos de Cisxordania convertéronse en escenarios de batallas campais que deixaron outra dúcia de mortos.